A obra gañadora do certame de artes plásticas Isaac Díaz Pardo, que promove a Deputación da Coruña, encabeza a mostra que xa se pode visitar no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira. Sete, que así se titula a obra de Mauro Trastoi, forma parte desta exposición integrada por outras 19 obras seleccionadas neste recoñecido certame. Esta exposición, que recolle a peza do ganador, que se atopa na entrada da sala, é o artista gañador que foi o ferrolán Mauro Trastoi, unha creación que combina diferentes técnicas artesanais e estilos, pero que tamén nos achega as obras plásticas de outros moitos artistas seleccionados por parte do xurado e que, dende logo de ter visitado co resto de compañeiros hoxe a mostra, pois creo que hai gran variedade e obras do máis variopinto. Isto fai desta mostra unha oportunidade perfecta para dar a coñecer as mellores creacións artísticas. E tamén quixéramos agradecer á Deputación da Coruña unha vez máis a súa aposta pola arte, a súa aposta pola cultura e que sempre nos teña en conta o Concello de Ribeira para deixarnos entrar nesa itinerancia das súas exposicións. Os interesados en achegarse ata esta escolma que recolle as máis variadas técnicas e temáticas poderán facelo ata o 28 de febreiro en horario de 10 a 2 e de 7 a 9 de luns a venres. Os sábados abrirá tan só pola mañá de 11 a 2.